A Copa de Deputación disputarase 1 de agosto e a primeira fin de semana de setembro. Repartiránse 24.000 euros en premios, xa que os campións recibirán 5.000, os subcampións 4.000 e os semifinalistas 1.500. O Pazo Provincial da Deputación da Coruña acolleu esta mañá o sorteo de emparellamentos da 34ª Copa Deputación Masculina e a 7ª Femenina de Fútbol Afeccionado. A competición masculina terá lugar o sábado 1 de agosto no Concello de Miño. Pola outra, a femenina xogarase ou ben o sábado 5 ou o domingo 6 de setembro no Concello de Pontedeume. Este sorteo reúne os equipos campións das copas oficiais da Real Federación Galega de Fútbol nas 4 delegacións da provincia en categoría masculina e feminina. Como campións da Copa da Costa participarán o Muxeo Club de Fútbol en categoría masculina e os Xallas na feminina. Da Copa do Sar estarán presentes a AS de Negreira en Omés e SR San Xoán de Calo en Mulleres. Dende a Copa da Coruña chegan o Santirso e o Atlético San Pedro e, por último, o Val de Narón representará a Copa de Ferrol en ambas categorías. Os emparellamentos definidos no sorteo desta mañá deixan cruces de grandes intereses deportivos. Na categoría feminina, o Atlético San Pedro enfrontase ao Val ás 10:30 da mañá, mentres que o Xallas xogará contra o San Xoán de Calo ás 12:30. Na categoría masculina, o Santirso medirase ao Negreira ás 10:30 da mañá e o Muxía xogará contra o Val ás 12:30. A Deputación da Coruña destina 24.000 euros en premios para esta edición da Copa Deputación. Os equipos campións, tanto en categoría masculina como en femenina, recibirán 5.000 euros, os subcampións 4.000 e os semifinalistas 1.500 euros por equipo.